Moi boas noites. Concurso xeral de traslados do ano 2025. Ola Fatigal, ola Vero, ola o meu colega e amigo Lois Neto. Lois Nelo. E moi boas tardes, noites, case noites xa, a todas as persoas que estabades aí pendentes, incluído o mestre Came, que se acaba de unir aí á canle. E xa aproveitando iso, pois aproveito que todo o mundo que estades vendo o directo, que queredes deixar algunha pregunta no chat do directo ou saudar, como está facendo agora a xente, por favor, pulsade aí en seguir, como acaba de facer Carlitos PC, porque así poderedes escribir no chat as vosas dúbidas, que é o importante, e tamén saudar, que tamén ven sendo importante. E nada, hola a todos e todas. Bueno, hoxe toca falar, lóxicamente, do concurso xeral de traslados do ano 2025, que, bueno, a min xa sabedes que xa levo moitos anos facendo este directo sobre o concurso de traslados e aínda así intento que todos os anos sexa un pouco diferente, porque senón non só estaríades aburridos e aburridas vos, que sería o peor, senón que tamén estaría aburrido eu. Entón este ano vou facer algo que nunca fixen ata agora, que vai ser, en primeiro lugar, pois comentar unha serie de cuestións que eu considero así, bueno, importantes e que pode que polo que sexa non sodes conscientes con respecto á participación no CXT, e sobre todo tamén coa intención de darvos consellos que vos sexan útiles á hora de participar neste procedimento. E despois vou falar tamén, despois desta serie de cousas así que a min me gusta comentar ao principio, pois vou falar tamén do baremo, e tamén, por suposto, da participación. E tanto o baremo como a participación o que vou facer vai ser ir explicándovolas a través duns vídeos que xa teño na canle. Unha é do ano pasado, porque houve uns cambios aí importantes a respecto do baremo, entón poñereivos ese vídeo do baremo do ano pasado para explicarvos o baremo do concurso xeral de traslados, e despois poñereivos o vídeo que publiquei hoxe pola mañá, corto, son os dous moi cortiños, deben ser menos de 5 minutos e outro sobre 10, da participación, e vou ir aproveitando eses dous vídeos para explicarvos máis cousas que as que digo nos propios vídeos, lóxicamente. Pero xa digo, en principio, vou cambiar aquí xa de pantalla. En principio, prefiro, como digo todos os anos, que as preguntas que poidades ter ou que os vayan xurdindo, que mas fagades cara ao final, vale? Porque non vou estar moi pendente do chat durante o directo, porque xa digo, vou ir explicando moitas cousas e pode ser que a medida que vai explicando, pois xa moitas das vosas dúbidas vos queden resoltas, pero se non é así, pois ao final estarei un cacho aquí máis por respondendo as preguntas que teñades e que faigades directamente no chat. Para poder escribir no chat, xa sabedes, tedes que darlle a seguir aí a canle de Twitch, vale? E ben, penso que dito isto, que quede claro agora tamén visualmente, xa vos puxen aí, se tedes dúbidas, por favor, gardades para o final do directo, falamos un anaco aí de todo o que queirades, vale? Entón, nada, xa vou ir todo de carreira, porque xa sabedes que quero intentar que o directo non dure máis de unha hora e pico, polo menos a parte sen as preguntas. Se as preguntas duran máis, pois xa me dá igual, porque despois corto e non pasa nada. Pero imos intentar ir xa áxiles, vale? Con respecto ás datas de interese do CXT, este ano, creo, se non recordo mal, que é a primeira vez que vou facer un directo sobre o concurso xeral de traslados, no que non vos podo dicir as datas previstas de publicación da resolución provisional e da resolución definitiva. Por qué? Pois porque na mesa sectorial onde a Consellería normalmente trasladaba esta información, pois este ano non a trasladou, vale? Só nos comentou o prazo de participación, vale? Que, como xa sabedes, pois vai ser desde hoxe, día 10, ata o 28 de novembro. Eu todos os anos digo o mesmo, nunca vos recomendo participar o primeiro día do prazo, que ven sendo hoxe. O primeiro día deixádeme que participe eu, que faiga o vídeo tutorial e que vos explique neste directo moitas máis cousas.
E vos xa participaredes, por exemplo, a partir da fin de semana, que hai tempo e tempo, xa digo, ata o 28, vale? Por que non recomendo participar o primeiro día? Bueno, pois porque sempre pode haber erros, algunha cousa que apareza corrixida nos vindeiros días, pasa todos os anos. E do mesmo xeito, tampouco deixades nunca a participación no concurso xeral de traslados pro último día, vale? Por que non deixalo pro último día? Pois porque poden ocorrer cousas como que a última hora a sede electrónica non funcione, non poidades presentar o concurso, ou que vos despistedes, o que o dixestes, vou participar o último día, é que chegou o último día e que non vos lembrastes, vale? Entón, xa digo, nin o primeiro, nin o último día de participación, vale? Insisto, do 10, desde hoxe, 10, ata o 28 de novembro. Outra cousa que me gustaría comentarvos é que este ano imos falar, ou ides escoitar falar, de que o concurso xeral de traslados é de tipo autonómico, vale? Que quere dicir isto? Pois que non é estatal. E que quere dicir que non é estatal? Pois que é autonómico. Por eso Rajoy. Entón, cando é autonómico, o que ocorre é que só podemos participar docentes galegos e galegas a prazas galegas, vale? Cando é estatal, a diferenza é que nos pode vir xente de fora que nos ocupe prazas ou que xente de aquí galega que concurse para fora e ocupe prazas noutras comunidades, vale? Xa digo, este ano é autonómico. Que implica tamén que sexa autonómico? Normalmente, en canto a prazos, implica que adoita ir un pouco máis cedo que o estatal. É dicir, se o prazo de participación estatal igual é cara a finais de novembro, aquí vai ser un pouco antes. De feito, ben vedes que vai ser desde o 10 de novembro. Tamén vos digo que este ano, con respecto a outros anos que foi autonómico, vai tarde. Vale, é dicir, outros anos xa estaríamos en prazo desde hai días, vale? Aínda así, é habitual que, por exemplo, cando o concurso é autonómico, que a resolución provisional pois saia cara a febreiro en vez de en marzo, e definitiva cara a abril en vez de en maio, vale? Xa digo, é algo orientativo, pero é algo que polos anos pasados pois foi así, vale? Máis cousas. Hai moita xente que pregunta sobre o concurso de adultos e sobre o concurso de orientación, vale? Por un lado temos o concurso de adultos, que este ano a Consellería na mesa sectorial xa nos aclarou e nos informou de que este ano non o ia convocar porque había poucas prazas, vale? E o que vai facer é acumular as prazas que haxa este ano no concurso de adultos as do ano que ven, e o ano que ven comprometeuse na mesa sectorial a que o ano que ven sí que ia haber concurso de adultos, vale? Entón, quen estea pendente de xubilacións e cousas así e vexa que aparecen xubilacións en EPAPU, que saibades que iso non implica que vaiades nin pedir no concurso de adultos, nin que no concurso ordinario, que é o que está en prazo agora, desde hoxe, se poden pedir prazas de adultos, vale? Iso non é así. E despois, por outro lado, temos o concurso de orientación do Corpo de Mestres, que este sí que leva moitos anos sabendo, este ano tamén o vai haber, e o prazo do concurso de orientación vai comezar unha vez que remate o do CXT ordinario, é dicir, a partir do 28 de novembro, ben sexa o 1 de decembro, que é cando, bueno, o 28 de novembro, se non lembro mal, é venres, entón ben sexa a partir do 1, 2, 3 de novembro, a partir de decembro, perdón, aí comezará o prazo para participar en principio no concurso de orientación. Se estades en calquera das miñas redes sociais, non se vos vai escapar o prazo, porque tanto na página web no calendario docente, como en Telegram, Discord, etc., haberá información puntual cando comece o prazo do concurso de orientación, vale? Máis cousiñas por aí. CXT e comisións. Isto tamén é algo a ter en conta, vale? Porque se unha vez que se publique a adxudicación definitiva do CXT é cando comeza o prazo de 10 días hábiles para pedir comisións de saúde, comisións de conciliación, vale? Entón, iso por un lado, unha vez que se publica a definitiva no DOGA, cando se publique no DOGA, a definitiva do CXT, comeza o prazo de 10 días hábiles para solicitar comisións, vale? Quen vai a participar nunha comisión, vale? Pedila despois, debe ter en conta varias cousas, vale?
por exemplo, que as peticións que fagan na comisión a centros ou localidades teñen que estar feitas no concurso xeral de traslados. Que quere dicir isto? Que ti non podes facer peticións na comisión a centros ou localidades que non tiveses pedido xa previamente no concurso xeral de traslados. Iso por un lado. E por outro lado, é moi importante tamén ter en conta que non podedes renunciar ao CXT, vale? Porque se renuncias ao CXT non estás participando no concurso xeral de traslados. Tedeo en conta, porque a día de hoxe iso é así e non é doutra maneira, nin se pode conseguir que sexa doutra maneira. É dicir, a día de hoxe, se ti renuncias ao concurso xeral de traslados, enténdese que non estás participando e, polo tanto, perdiches o dereito despois a poder pedir unha comisión, vale? Sempre pode haber algunha excepción, iso sí, vale? Imaginadevos que non participastes no concurso xeral de traslados porque non tiñades pensado pedir unha comisión, pero que despois, unha vez rematado, unha vez pasado o 28 de novembro, remata o prazo de participación no CXT e xórdevos calquera cousa que vos implique ter que pedir unha comisión. Como é algo sobrevido, aí poderíades argumentar, por exemplo, pois que eu non tiña pensado pedir unha comisión porque no prazo do CXT non tiña motivo para pedila, pero tuve no despois e por iso quero pedir unha comisión aínda que non participei no CXT, vale? Isto é posible, pero para isto recoméndovos que se estades afiliados ou afiliadas a algún sindicato que recorrades ao voso sindicato para que vos xestionen esta cuestión, vale? Porque vai haber que presentar un escrito para deixarlle clara a consellería todo isto, etcétera, etcétera, vale? Pero que saibades que, en principio, se vas pedir unha comisión, debes participar no CXT e non podes, en principio, digo, renunciar, vale? Máis cousiñas. Participación, vale, hai moita xente que fai a pregunta de como fago ou como participo se teño dúas especialidades. É unha pregunta moi habitual no corpo de mestres. Como pido? Teño que facer dúas instancias, unha por cada especialidade. Teño que pedir unha. A ver, se tedes varias especialidades do mesmo corpo, por exemplo, és unha mestra que tes educación física, que tes primaria, infantil, o que sexa, PT, AL, tes varias especialidades, ou és de secundaria e tes lingua galega e lingua castelá e xeografía e historia ou as que sexan, nese caso só tedes que facer unha única instancia na que faredes peticións por unha, por varias especialidades, pero todo nunha única petición. E nas vosas peticións ides alternando libremente entre unha especialidade a outra ou facer as míticas peticións comodín que con unha petición xa pides todas as especialidades, vale? O importante, unha única instancia se tes varias especialidades. Distinto é, por exemplo, o meu caso, que teño dous corpos. Despois xo veredes cando entro no meu CXT, eu ao ter dous corpos aparéceme a opción de crear unha instancia no corpo de secundaria e a opción de crear unha instancia no corpo de escola de idiomas. Vale? Entón, no meu caso, ou de calquera persoa que teña varios corpos, aí o que tedes que facer é presentar dúas instancias, unha por cada corpo que teñades. Vale? Mais cousas. Peticións. Pregunta mitiquísima. O tema das peticións. Mitiquísima en dous sentidos. Por exemplo, Jesús. Por exemplo, cantas peticións teño que facer? A ver, iso por un lado. Por outro lado está as preguntas relacionadas coas xubilacións. Onde pode ver as xubilacións? Seguidesme vendo porque acábame de pasar aquí algo no ordenador que non sei se perdín a conexión. Igual estou falando solo aquí, levo un cacho só. Se alguén me pode dicir sí que todo ben, vale, pois non sei, deu-me aquí un erro ao ordenador, non sei que pasou. Bueno, estaba dicindo peticións. En peticións hai varias preguntas relacionadas coas peticións. Cantas peticións fago? Douvos agora a miña opinión. Outras son relacionadas con onde podo ver as xubilacións, onde podo ver as vacantes. Desde o meu punto de vista, olvidádevos de xubilacións, olvidádevos de vacantes, porque temos que dar exactamente igual. É dicir, unha persoa que participe nun concurso para optar ao seu primeiro destino definitivo, o que debe pedir é en función dos seus intereses. Nunca, desde o meu punto de vista, sempre falo, vale? Nunca en función nin de xubilacións, nin de vacantes.
Por que? Primeiro, porque as vacantes non as vas coñecer ata que remate o prazo de participación. Segundo, porque as xubilacións que estás vendo ou que podes ver nas páxinas web dos sindicatos pode que saian o CXT ou pode que non. E terceiro, porque hai unhas vacantes que se chaman resultas que en ningún momento vas coñecer. Por que? Porque unha resulta que é, por exemplo, o concepto resulta, imaginadvos que eu teño o meu destino na Escola de Idiomas de aquí de Lugo, eu concurso no CXT e concurso para a Escola de Idiomas de Coruña, danme. Como me dan, a miña praza da Escola de Idiomas queda libre, e esa é unha resulta que vai ir ao concurso e que alguén a vai coller tamén, vale? Entón, esas resultas, ninguén sabe se eu vou participar ou non, entón esas resultas non as vai coñecer ninguén. Vale. Despois poden pasar cousas como que de repente, polo motivo que sexa, aparezan máis prazas coas que non se contaba no concurso xeral de traslados. Entón, esas prazas tampouco as vas coñecer seguramente ata que pase, pois incluso a adxudicación provisional, por exemplo, porque, insisto, a negociación de prazas do CXT empeza, poñédelle desde hoxe, pero é que non vai rematar ata que se publique a adxudicación definitiva do CXT. Vale? Entón, nin vos matedes, eu digo porque o vexo moito nas redes sociais, non? Onde podo consultar as vacantes do CXT? Onde podo ver as xubilacións? Pero que máis che dá? Concursa en función dos teus intereses, e xa está. Con respecto ao número de peticións que faigades, a ver, aquí depende do teu colectivo de participación, é dicir, se és un funcionario en prácticas ou unha funcionaria en prácticas, fai todas as peticións que poidas. Se és un profesor ou profesora que está en expectativa de destino, fai todas as peticións que poidas. Se tes destino definitivo e só queres moverte a determinados centros, pois pide só eses determinados centros ou localidades ás que te queiras mover. Vale, eses son os meus consellos pois relacionados coas peticións, vale? Colemaps. Que hoxe recibín, prométovos, varias mensaxes felicitándome polo rollo de Colemaps. Espero que iso signifique que a aplicación sigue funcionando perfectamente, porque a verdade é que hoxe tuve un día de tolos e prométovos que é agora mesmo o primeiro momento que estou diante dun ordenador hoxe. Bueno, minto, pola mañá tamén estiven un pouco, pero fora diso non collín un ordenador, entón non puide mirar se Colemaps funcionaba correctamente, pero vale, vou vos ensinar o que é Colemaps, porque é unha aplicación que vos vai axudar a facer as vosas peticións no CXT. Agora gustaríame saber como teño que facer para que vexades a miña páxina en vez de ver a imaxe de Colemaps. Entón, a ver se dou aquí co quiz da cuestión. Eu penso que debe ser se dou aquí. Perfecto. Vale, así de fácil. Vale, pois mirade, Colemaps é unha aplicación que está na miña páxina web, profesoradogalicia.com, vale? Que tedes ou na sección do CXT ou directamente se ides aquí a o que axuda, aquí está Colemaps directamente, vale? Podedelo usar incluso sen registrarvos na web, vale? Entón, Colemaps o que fai en primeiro lugar é detectar a vosa ubicación. Eu sempre vou recomendar que poñades a vosa ubicación de verdad, que no meu caso é Cánovas del Castillo, Lugo, vale? E aí xa automáticamente me actualiza cos coles que a mí me quedan máis cercanos, vale? Ten varios filtros por aquí que podes usar, por tempo, por distancia, aquí a distancia por estrada, vale? E o tempo tamén é por estrada, vale? Despois podedes que vos mostre só os códigos de localidade ou que vos mostre só os códigos de centro ou os dous á vez, bueno, o que queirades, vale? O importante, non me vou parar aquí nas funcións que ten esta aplicación de Colemaps, que tamén ten uns filtros aquí, que creo que alguén falaba no chat dos filtros, vale? Entón, fora diso, o útil realmente disto é que se ti queres copiar un código é tan fácil como pulsar aquí, onde di código centro ou código localidade, daslle a copiar e xa cho copia. Ou daslle a copiar de localidade e xa cho copia. É moi sinxela de usar, e ademais ten moita información, por exemplo, se pulsades neste i de Illa Verde, pois dá vos datos sobre o programa do centro, tipo de xornada, como chegar ao centro, ou aí, bueno, ver en Google Maps pois como é o centro por fora, por se queredes buscar onde aparcar e todas estas cousas, vale? Bueno, resumindo, que non me vou centrar agora en explicar o que é Colemaps, porque xa teño un artigo en Docentia, xa fixen un vídeo explicando como funciona,
bueno, xa digo, a xente que o está usando parece que lle está gustando e ojalá que siga así funcionando ben e que non se estropee. E listo. Vale, máis cousas. A parte de Colemaps, por exemplo, vou vos falar un pouco tamén das peticións con bilingüismo e con itinerancia, vale? Aquí xa sabedes que a diferenza que no CADP as peticións con itinerancia non hai que duplicalas, en cambio aquí no CXT sí que hai que duplicar a itinerancia e sí que hai que duplicar tamén as peticións con bilingüismo, vale? Todos os anos, por desgraza, atópome xente que me pregunta pasado xa o prazo que me ven coa instancia e vexo que pideu solo cun bilingüismo, a pesar de que a aplicación mostra un aviso cando faz iso, cando pides só prazos con bilingüismo, a aplicación dícecho, pero iso, que ainda así sempre hai erros deste tipo de xente que pide todo con bilingüismo porque non se deu conta que hai que duplicar. É dicir, se queres pedir o Is Lucas Augusti unha praza autoespecial de bilingüe, non te olvides de pedila tamén non bilingüe, vale? Porque se non a pides non bilingüe, pois non optas a ela, vale? Despois, relacionado con isto, está tamén as prazas con afíns, vale? Poño isto aquí porque xo dixen nunha asamblea que tuven aí nada sobre precisamente o CXT, que este ano eu creo que se vai poñer de moda o tema das afíns no CXT, porque xa reciben hoxe non sei cantas preguntas de xente preguntándome onde estaban as afíns no CXT. E no CXT non hai afíns, vale? É dicir, non vas a topar ningún lugar, nin ningún recadriño na aplicación para marcar as afíns, nin para pedir con afíns, vale? Con isto non estou dicindo que cando ti chegues a un centro cunha adxudicación de CXT esteas libre de chegar e de que che digan tens que impartir esta afín, vale? Iso pasa, sobre todo se és dunha especialidade pequena na que tens que completar horario con outras especialidades, vale? É dicir, que non se pode pedir no CXT prazas con afíns non implica que non chegues a un centro e que teñes que impartir afíns, vale? Tede isto en conta, que tamén teño visto xente a principios de curso con este tipo de cuestións, vir polo sindicato, preguntarnos pois que ten que facer para non dar a afín, porque ela no CXT lle deron unha praza sen afín, claro, é que no CXT non hai afíns, pero xa digo, non implica que despois non teñas que acabar impartindo unha afín, vale? Ben, máis cousas. Vernáculo. O vernáculo é a palabra do millón, ten un final un pouco complicado porque acaba en culo, pero o vernáculo é un palabro co que vos ides a topar no concurso xeral de traslados cando participedes, vale? Pero é moi fácil solucionar o que teño que poñer en vernáculo, que é a pregunta do millón. Todos os anos a xente pregunta que teño que poñer en vernáculo. E hai dúas opcións únicamente, que son galego ou sen requisito lingüístico. Entón, o que vos vou dicir é únicamente como saber dun xeito moi sinxelo o que temos que poñer, cada un, en función da nosa especialidade, vale? Entón, para saber o que temos que poñer, cada persoa, xa digo, vai depender da especialidade de cada un, o que temos que facer é ir á convocatoria do CXT, vale, e na convocatoria do CXT, que é esta que tedes aquí, facedes un control F para que vos saia este cadro de búsqueda de aquí de arriba, e no cadro de búsqueda poñedes a palabra bioloxía. E ao poñer bioloxía, o primeiro resultado que vos aparece é este de aquí, e di nas especiales de educación infantil, primaria, ciencias sociais, xeografía e historia do corpo de mestres, é dicir, educación infantil primaria do corpo de mestres. Non se refire con primaria a todas as especialidades, vale? Estáse referindo ás especialidades de infantil e de primaria, especialidades. Xeografía e historia, bioloxía e xeoloxía, e en todas as especialidades do corpo de profesores de ensino secundario referentes á FP. En todas as especialidades do corpo de profesores especialistas en sectores singulares da formación profesional e en todas as especialidades do corpo de catedráticos de música e artes escénicas. Todas estas especialidades que acabo de nomear e que aparecen aquí son as que en vernáculo tedes que poñer galego, vale? Estas son as que tedes que poñer galego. E o resto de especialidades que non aparecen aquí, inglés, galego, castelán, física e química, etcétera, etcétera, todas esas tedes que poñer
sen requisito lingüístico. Vale? É así de sinxelo. Despois tamén ides ver que aparece, por outro lado no CXT, ente do vernáculo. Aí en ente do vernáculo non hai problema ningún, porque sempre é Galicia. Vale, a ente do vernáculo sempre vai ser Galicia. E só hai esa opción, entón non ten complicación ninguna, vale? Seguimos avanzando. Outra cousa que tamén xera moitas dúbidas e que vos vou dar a miña opinión do que eu faría é a posibilidade de renunciar ao baremo. Vale? Sí. Nas especialidades onde tedes que poñer galego en mestres é en primaria e en infantil. Especialidade de primaria, especialidade de infantil. Nas restantes, educación física, música, audición e linguaxe, PT, etc. Non sei se me queda algunha. Nesas, sen requisito lingüístico. Vale? Galego en primaria e infantil. Nas que aparecen no documento que vos ensinei antes. Vale? Renunciar ao baremo, podo aproveitar a ensinarvos. Este é o baremo do CXT. Vale? Entón, ides ver un apartado que é o 1.12, que é o tempo que teñades como provisionais antes de que vos den o destino definitivo. Vale? O tempo de provisional. E despois ides ver tamén no baremo o apartado 1.2.1, que é o tempo de interinos e interinas, vale? Entón, cando alguén renuncia ao baremo, a puntuación dese apartado 1, 1, 2 e 1, 2, 1, é dicir, o tempo de profesional e o tempo de interino, iso mantense, aínda que renuncies ao baremo. Entón, unha persoa que renuncia ao baremo vai participar no CXT só coa puntuación que teña de antigüidade como provisional e de antigüidade como interino ou sustituto. Vale? Quen pode renunciar ao baremo? Pois alguén que participe voluntariamente e con puntuación no CXT. Vale? Por exemplo, un funcionario en prácticas non pode renunciar ao baremo, xa vai con 0. Alguén que teña destino definitivo non pode renunciar ao baremo. Alguén que sexa procesado en expectativa de destino sí que pode renunciar ao baremo. Vale? Preguntarédesvos por que a xente renuncia ao baremo. Pois, na maioría dos casos é para evitar unha axudicación. Espero que María me estea vendo. Entón, se María me está vendo e para todo o mundo que estea pensando en renunciar, o meu consello sempre vai ser que non o fagades. Porque renunciar ao baremo o que implica é que vas participar con menos puntuación da que deberías. Pero xa dixen durante un momento deste directo que ti nunca vas saber se, por exemplo, de repente pode haber un aumento de plazas polo motivo que sexa, vale? Porque se reduce o horario lectivo e fai falta máis profesorado, porque un sindicato renuncia que fai un estudo e a consellería lle dá a razón e hai que cubrir máis plazas. Pode haber infinidade de casuísticas que faigan que haxa máis plazas das que contábamos ao principio. Entón, nese caso, o que che pode pasar é que renunciaches ao baremo, vai chegar igual a ti a adxudicación igual e van che dar un destino peor porque che van dar con menos puntos dos que che darían se non tivese renunciado ao baremo. Vale? A quen lle podo recomendar eu, collendo con pinzas, renunciar ao baremo? Alguén que controle moito a súa especialidade e que sexa dunha especialidade pequena e que a teña moi controlada, podería renunciar ao baremo. Fora de aí, eu podería contarvos historias de, por exemplo, sempre conto a mesma, pero espero que xente distinta vexa cada ano este directo, entón que non vos resulte pesada esta anécdota, pero o ano que a min me deron, as últimas prazas todas foron na zona de Ferrol, Narón e por aí, vale? Entón, unha docente que estaba un par de postos máis debaixo miña renunciar ao baremo e estaba toda contenta porque non lle axudicaran no CXT por ter renunciado ao baremo. Estaba toda contenta porque o ano seguinte ia escoller de primeira ou das primeiras. Que pasou o ano seguinte? Pois que non saíron prazas na zona a que esta persoa lle interesaba e o ano anterior sí que saíra algunha que igual se o ano anterior participara con puntuación, pois igual a escollía. Entón,
É sinónimo de éxito renunciar ao baremo e que che saia ben o ano que renuncias? Non é sinónimo de éxito porque o ano que ven pode saírche a cousa ao contrario do que esperabas. Entón, eu, o de renunciar ao baremo, vos facedo o que queirades, que sodes grandiños e grandiñas, pero eu, desde logo, penso que non se me ocorre ningunha razón obxectiva e cerebral que a mí me faría renunciar ao baremo. Eu sinto dicirlo así, María, se me estás vendo, pero eu non lle vou recomendar nunca a ninguén renunciar ao baremo por estas cousas que estou contando, vale? Máis cousas. Puntuación de provisional, o apartado 1.1.2 do que vos acabo de falar. Isto que vou comentar agora tamén é un pouco complexo, vou intentar explicalo despacio e ben, tendo en conta que son as 9:30 e acabo de chegar a casa despois de estar todo o día fora, pero ainda así vou intentar explicalo o mellor que poida, vale? A ver se vos queda claro. Vamos a ver, ti cando tes un destino definitivo e cambias de centro, sempre se escoita o de que perdes a antigüidade no centro. Iso é así, vale? Pero hai unha antigüidade como provisional, que é o tempo que estás pois provisional ata que che dan unha definitiva, que se non lembro mal son 4 puntos por ano, deixademe ver aquí na calculadora, sí, son 4 puntos por ano, vale? Entón pode ser que unha persoa estea esperando o seu destino definitivo durante 5 anos, que se son a 4 puntos cada ano, pois son 5 por 4, 20 puntos, vale? Entón, estes 20 puntos de provisional que tería esta persoa, cando a Consellería lle dá o seu primeiro destino definitivo e esa persoa participa desde o seu primeiro destino definitivo, vamos poñer o meu exemplo. Imaginadvos que eu estive en 5 anos de provisional, teño 20 puntos, dame a Consellería un destino pois no Iesas Mariñas de Betanzos, vale? Entón eu, a primeira vez que me mova con destino definitivo desde as Mariñas, esa vez, só esa vez primeira, a Consellería vaime conservar os puntos do apartado 1.1.2 de puntuación provisional. É dicir, eses 20 puntos que eu teño vounos conservar a primeira vez que me movo desde o meu primeiro destino definitivo. A segunda vez que me mova desde o meu segundo destino definitivo xa non vou ter estes 20 puntos. E por que digo isto? Porque hai moita xente que ás veces polo rollo este de vou intentar achegarme, son de Lugo, voume achegar un pouco e vou intentar concursar pa Monforte e despois xa irei pa Lugo. Claro, pero se tes 20 puntos de provisional e os perdes movéndote pa Monforte, son 20 puntos menos que vas ter cando te queres mover de Monforte pa Lugo. Entón igual che compensa esperar un pouco máis no sitio no que esteas e ir directamente pa Lugo sin pasar por Monforte e guardarte eses 20 puntos que vas ter cando concurses só únicamente por primeira vez desde o teu primeiro destino definitivo. Entendido? Quedou claro este punto? É dicir, se tes moito tempo de provisional antes da definitiva, pensa ben cando vas cambiarte de destino definitivo, porque a primeira vez que cambies é cando che conservan toda esa puntuación de provisional, despois xa pérdela, vale? Non sei se quedou claro, se liei máis isto de tema da provisional, pero bueno, tiña que comentalo porque é algo que moita xente descoñece e que moita xente perde eses puntos ao tolo por non saber isto, vale? Eu, aquí queda comentado, é iso, vale? Non me está respondendo ninguén se quedou claro, entón vou entender que sí que quedou claro. Non o sabía e perdíme. A ver, é normal perderse nisto do CXT, perdome hasta as veces, vale? Os anos de interino non dixen en ningún momento que se perdesen porque non se perden nunca. Vale, Vero? Estou falando do apartado 1.1.2. O importante é que saibades que se perde unha vez que concursas voluntariamente desde o teu segundo destino definitivo. Cando concursas voluntariamente desde o teu primeiro destino definitivo, os puntos de provisional síguelos tendo, vale? Seguimos. Ver instancias de participación. Bueno, eu isto é o que lle chamo o cotilleo, vale?
Por raro que vos poida parecer ás persoas que estades participando este ano por primeira vez no CXT, teño que dicirvos e informarvos de que vai chegar un momento que vai ser aló por xaneiro, principios de febreiro, por aí, no que a Consellería vai abrir as instancias de participación, vale? Que implica isto? Que ti vas poder entrar na instancia de calquera persoa, absolutamente calquera persoa que participe no CXT e vaslle poder ver ata os dedos dos pés. É dicir, vas poder ver o seu baremo, vas poder verlle o centro no que está, vas poder verlle os seus datos de traballo, de baremo, o sea, todo, a instancia. É dicir, para que o vexades máis claro, porque isto como chama moito a atención, pois vou no exemplificar como mellor podo, que é indo directamente á página web do CXT, vale? É dicir, eu a día de hoxe, se me identifico e pulso aquí en listaxe de concurso e busco a listaxe de instancias, por exemplo, do ano pasado, as deste ano ainda non se poden ver, lóxicamente, pero se pulso as do ano pasado e agora busco a miña especialidade, que é lingua e literatura galega, que está aquí, e me busco a min mesmo, que estou, creo, na página 6, aquí estou, e pulso en ver en detalle, pero fixadevos que o de ver en detalle aparece en absolutamente todos os participantes, é dicir, o que ides ver cando eu pulso en ver detalle, podedes ver de calquera persoa, vale? Entón eu pulso aquí e vedes que vexo os meus datos da OPO, o centro no último no que estuven, poido ver incluso o que pedín eu, vale, que podría velo de calquera persoa, pero os centros que pedín, poido ver o meu baremo, poido ver incluso os detalles do meu baremo, de pois, o que me están puntuando eu que non, poido ver hasta os cursos que teño, os cargos, é dicir, todo, vale? Que saibades que isto ides poder facelo vos, o mesmo que acabo de facer eu, cando a Consellería abra as instancias, vale? É que fixen aquí. Vale. Más cosita. Vamos aquí. Seguimos. Participación. Participación non. Mirade, no CXT digamos que se dan ao mesmo tempo tres procesos. Vale? Un é o de participación no CXT. Outro é o de meter novos méritos no noso expediente electrónico, e o terceiro é alegar contra méritos que tes metidos no teu expediente e que polo que sexa non xos están puntuando, vale? Digamos que son tres procesos que se dan ao mesmo tempo no concurso xeral de traslados. Os dous primeiros, a participación e meter novos méritos no teu expediente, incluso modificar méritos que xa teñas metidos no expediente, por exemplo, o número de horas dun curso, unha cousa así, iso todo faise agora, no prazo de participación do concurso xeral de traslados. O terceiro proceso que existe no CXT é alegar contra un mérito que temos xa metidos no noso expediente electrónico, pero que non lo están puntuando ben ou que non están puntuando, vale? Iso faise no prazo de 10 días hábiles desde que se publica a adxudicación provisional do CXT. Vale? É dicir, son tres procesos, dos cales os dous primeiros teñen lugar agora ata o 28 de novembro e o terceiro ten lugar a posteriori, que é a alegación ao baremo, que é cando sae a adxudicación provisional do CXT, vale? Isto antes non era así, era todos ao mesmo tempo, pero quixeron complicalo un pouco máis, entón agora o terceiro proceso vaise despois máis tarde. Estou empezando a cocer. Máis cousas. Páxina de participación. Bueno, igual debería empezar por aquí, pero isto da páxina de participación puxeno este ano. Esperad que me vou despelotar. Explícovos agora por que o puxen. Vamos a ver, como estou acostumado a facer tutoriais do CXT, pois ás veces dou cousas por sabidas, vale? Entón, cando estaba preparando as imaxes que quería mostrarvos como a que estades vendo agora, pensei, joder, en todo o tempo non dixen en ningún momento cal era a páxina de participación do CXT. E pode ver xente que este vendo isto por primeira vez e que non teñe nin idea de onde é a páxina, entón digo, pois vou incluir isto de páxina de participación. Entón, que se vais que é unha tontería, pero que me tina por se alguén
non sabe que a páxina web de participación pois é edu.xunta.gal/cxt, vale? Ben, baremo, agora, como dicía, o que vou facer vai ser poñervos un vídeo sobre o baremo onde explico, sobre todo este vídeo está pensado para explicar os cambios que houbo no CXT para quen participe este ano e non participou o ano anterior e a última vez que o fixo foi hai 2 anos ou antes. Esas persoas van ver cambios no baremo moi importantes porque a puntuación cambiou moito, vale? Entón, por iso quero poñer tamén este vídeo, vale? Entón, o vídeo está baremo vídeo. Bueno, baremo vídeo, non quero ir o vídeo do baremo, pero vai ir, que vos lo digo eu, que vai ir como que me chamo Pablo, vamos. Vamos a ver, teño que ir por outro sitio, que vai ser copiar hipervínculo. Nada, xa o teño aquí, vale? Vale, xa teño aquí o vídeo, que non sei se se vai oír. Creo que non se está oindo o vídeo, espera un minuto, vamos aquí a propiedades, a ver se... entendo que vai ser aquí, a ver agora... Vale, creo que agora xa se escoita, non? Escoitades o audio deste vídeo, por favor, podesme dicir no chat. Eu penso que sí, pero xa dubido. Sí, vale, xa escoitades, vale. Pois xa digo, vou aproveitar este vídeo para explicarvos algunha cousa así do baremo, vale? O apartado de antigüidade é un dos que máis cambia, sobre todo no que respecta á antigüidade no centro, aumentando en todos os apartados a puntuación dos... Bueno, xa digo, as persoas que non participastes o ano pasado e que a última vez que participastes foi hai 2 anos ou anteriormente, estaredes flipando, vale? Porque a puntuación era moito menor, vale? Entón podedes entrar agora no concurso e ver que tedes unha puntuación desorbitada, vale? Pero que saibades que todo o mundo temos agora unha puntuación desorbitada comparado co que tiñamos antes, vale? Xeito que estades vendo nas vosas pantallas. A puntuación do apartado de antigüidade no corpo mantense sen cambios. Igualmente, non hai cambios na puntuación por pertencer ao corpo de catedráticos ou catedráticas manténdose en 5 puntos. No apartado de méritos académicos, os cambios tamén son importantes, xa que ademais de subir de 5 a 6 puntos a puntuación por posuir doutoramentos e de 1,5 a 2 puntos ter o título profesional de música ou danza, agora poderás obter puntuación por máis dun doutoramento, por máis dun máster e por máis dunha suficiencia investigadora ou diploma de estudo. Isto tamén é moi importante, antes só se apuntaba ou un título de doutor, ou un máster, ou un DEA, por exemplo, vale? Agora é por cada un, vale? Estudos avanzados. O último cambio importante neste apartado é que no caso das titulacións de grau ou equivalentes obterase 5 puntos se a titulación se cursou enteira, máis 2,5 se se obtivo a través de outra titulación. Isto, por exemplo, alguén que teña un grau feito a través dunha enxeñería ou unha cousa así, pois vai puntuar a metade, vale? No caso do apartado de cargos directivos e outras funcións docentes, vemos como aumenta tanto a puntuación máxima do apartado de 20 a 30 puntos como a puntuación de cada subapartado que sube, en todos os casos, medio punto. Tamén sobe de 5 a 10 puntos a puntuación máxima que se poderá obter no apartado 4.3. Tamén hai varias novidades importantes no apartado de formación e perfeccionamento, que agora terá unha puntuación máxima de 15 puntos fronte aos 10 que tiña antes. Aquí sí que hai un cambio importante, para min desde logo eu penso que é dos máis importantes, xa creo que ademais sobe de 6 a 9 puntos, é dicir, de 600 a 900 horas a puntuación por formación recibida. Tamén... A ver, digo que é moi importante porque vos dadevos conta que o apartado este vale 15 puntos en total, e só tendo o apartado de formación cheo son 9 puntos, pero claro, son 900 horas, que pode parecer pouco, a mí xa me parecían bastante 600 horas para 6 puntos, pero é que agora son 900 horas, 9 puntos, pero para que vexades o difícil das 900 horas, eu que teño, prometo vos, 50 millóns de cursos feitos, non teño aínda os 9 puntos, vale? Teño case os 9 puntos, pero aínda non os teño, entón, bueno, é moi importante que polo menos intentades conseguir eses 9
eses 9 puntos, vale? Ben, hai dúas novidades importantes neste apartado, que é a inclusión no baremo da competencia digital docente e de certificacións de idiomas estranxeiros diferentes das de escolas oficiais de idiomas que continúan puntuando no apartado 3 de méritos académicos. Isto tamén é moi importante, bueno, xa non insisto moito, porque claro, como xa é unha novidade do ano pasado, pero vouno dicir porque, claro, haberá xente que participou por última vez hai 2 anos e non sabe isto, é dicir, agora puntúan non só os títulos de Escola de Idiomas en canto a idiomas, puntúan tamén os títulos de Cambridge, de Trinity, iso sí, hai condicións, se tes un C1 de Trinity e un C1 de Escola de Idiomas de Inglés, só che vai puntuar un, se tes un C1 de Trinity e un C2 de Escola de Idiomas, só, do mesmo idioma, só che vai puntuar o C2, vale? E en principio, digo en principio, vos se queredes solicitade, pero en principio non podes pedir que títulos que varemen no apartado 3 chos pasen por número 5, vale? Que isto intentou non moita xente ano pasado e non funcionou. Este ano, se queredes, seguido intentando, pero non sei se funcionará, porque o ano pasado xa digo que non. Ai, María, hola, clarísimo da renuncia ao baremo. Alégrome, eu xa digo, é a miña opinión, María, ti se queres renunciar baixo a túa propia decisión e consecuencia, podes, vale? Pero a min é que me costa moito recomendarle a alguén que renuncie ao baremo. De feito, é unha das preguntas máis habituais que nos ven polo sindicato de renunciarei, no? Eu sempre digo, mira, o que vas facer ti eu non che podo dicir, eu digo che que eu non renunciaría, pero ti és libre de facer o que ti queiras. Por último, no apartado 6 de outros méritos, as novidades son poucas máis importantes, xa que dentro del agora téñense en conta tamén os méritos deportivos, obténdose un punto por ser deportista de alto nivel e medio punto por selo de alto rendemento. Ademais, mirad, aquí vou vos contar unha anécdota. Aí vedes que teño este vídeo é do ano pasado, pero é que a día de hoxe está exactamente igual. Aí hai un rollo que pon pola participación en institucións ou campañas de ámbito nacional ou internacional como conservador, restaurador de bens culturais. Eu puxenlle por determinar, porque prometo vos que nin o ano pasado nin este fun capaz de atopar en ningún lado do baremo canto puntúa isto. Se alguén o atopou, que mo diga e cambio ese por determinar pola puntuación, pero eu, de momento, prometo vos que mirei e non o atopei, así que cousas veredes. É novidade tamén que se poderá obter puntuación pola participación en institucións ou campañas de ámbito nacional ou internacional, doutorado e DEA, restaurador de bens se deberían puntuar por separado, a non ser, creo que usaras o DEA por doutoramento, unha cousa así, non me acordo, está nas instruccións por mes pasa a ser 0,125 fronte ao 0,120 anterior. Porén, o máis salientable atopámolo no apartado 6.6, onde pasa a obterse puntuación 0,2 puntos en concreto por titorizar funcionariado en prácticas. E tamén este apartado, xunto co 6.4 do que acabamos de falar, deixa de ser incompatible co apartado. Isto que digo aí tamén é moi importante porque é un cambio tamén con respecto a outros anos no CXT. É dicir, antes o apartado de cargos, o 4.1, o 4.2, o 4.3, non eran compatibles co 6.6. É dicir, se ti eras un ano titor e o mesmo ano titorizabas unha persoa das prácticas do mestrado ou das prácticas do grau de magisterio, só che puntuaba a titoría. A día de hoxe son compatibles, é dicir, vanche puntuar as dúas cousas. En vez de antes terías un punto só, agora vas ter un punto e medio máis 0,10, 1,6, vale? E ademais é tamén novidade con respecto a anos anteriores que puntúa titorizar funcionarios en prácticas das OPOs, vale? Que iso antes tampouco puntuaba. Especialista 002, esta especialista 002 soame a alguén coñecido, non sei por qué. Vou acabar de ver isto. 4, polo que desaparecería a restricción que seguramente todos e todas coñecíades de que se o mesmo ano eras titor ou titora dun grupo e titor ou titora de alumnado que viña a facer prácticas do mestrado do profesorado ou do grau de magisterio, só ías obter puntuación polo primeiro. Espero que con este vídeo vos quedaran claras todas as novidades en canto a puntuación que vai traer o concurso xeral de traslados deste ano. E tamén espero... Isto xa non quería poñelo, que xa non me dan conto, mirade con que cara guapa me quedei. Vou deixar aí un cacho. Vale, a ver, onde teño isto? Aquí. Vale, ben, agora o que me queda sería o que viñestes ao directo, que é ver a participación. Vale, xa digo, este ano vou facela dun xeito diferente a como fixen ata agora, tamén por non repetirme eu sempre o mesmo. Xa digo, acabo de chegar agora hai nada doutra asamblea do CXT presencial.
Entón, para non repetir sempre o mesmo, vou poñer o tutorial pequeniño que teño na canle de YouTube, vale? E vou usar pois, para ampliar un pouco máis moitas cousas que explico. Algúnas xa as comentei, pero bueno, xa digo, este ano vou facelo así, vale? Moi boas, benvidos e benvidas. Entón, vou adiantar isto. Vale, intro. E aquí empeza o vídeo xa. Vamos a agrandalo. Para participar no concurso xeral de traslados debedes entrar no aplicativo web correspondente que se atopa na páxina web www.edu.xunta.gal/cxt. Aquí, nesta páxina de inicio, tedes información relacionada co concurso xeral de traslados. A ver, da páxina de inicio é o que vos recomendo se queredes mirar a ver o manual de usuario, aínda que no tutorial o marco e paso o rato por ali por encima. Realmente, se vedes o tutorial xa estades vendo o manual de usuario, entón eu non lle faría moito caso. Pero sí que é moi importante isto que vedes aquí de acceder á información relacionada co concurso xeral de traslados. É moi importante, deixademe ir a min á páxina de verdade, porque se pulsades aquí vai vos levar a estas instruccións, vale, que todos os anos menciono, porque nestas instruccións prométovos que se vos van resolver moitas dúbidas as ledes enteiras, xa sei que é un pouco tostón ler 23 páxinas dun PDF, pero prométovos que aquí vai resolver moitas dúbidas que tedes pois en canto a se puntúa unha cousa, onde puntúa outra cousa, incluso onde teño que meter esta cousa cando alego en datos persoais, etc. Entón, eu, de todo o que hai na páxina de inicio, nesta páxina de inicio, o que vos recomendo é que pulsades aquí e que lle botedes un ollo a esta instrucción 10/2025, vale? É que vos recomendo ler. E unha vez lida esta información, podemos xa identificarnos na aplicación. E iso farémolo pulsando neste botón verde que aparece na parte superior dereita das vosas pantallas. Mirad, aquí eu no tutorial este identifiqueime coa chave 365, entonces ao final do tutorial digo que ao final que che chega unha mensaxe, que tens que introducir un código. Iso só pasa cando vos registrades na páxina con chave 365, vale? Se por exemplo vos registrades co certificado digital, iso xa non vos pasa, en tal caso aparecerá vos autofirma para que asinedes e tal, pero non vos van mandar nada ao móvil para que despois asinedes, etc. Vale? Entón, digamos que en función do tipo de mecanismo de identificación que escollas, o tutorial acabaría dunha, o sea, a vosa participación, perdón, no CXT acaba dunha maneira ou doutra, vale? Non ten ninguna complicación. Agora deberemos escoller un dos métodos de identificación. No meu caso, vou usar a chave 365, así que pulsamos en entrar. E ben, xa estamos dentro do aplicativo do concurso xeral de traslados. Aquí, na parte esquerda, é onde temos o menú. Neste menú podedes ver que aparecen varias seccións, mais as que máis nos interesan son as de listaxes concursos, onde co tempo poderemos ver as esta é a sección de cotilleo que vos falaba antes, que participa, para ver as instancias. A de participación, onde comezaremos a nosa instancia de participación, e de datos persoais, que é onde deberemos facer as alegacións daqueles méritos que non teñamos no noso expediente persoal. Aquí debedes ter en conta algo moi importante. Isto é moi importante realmente, o que vou dicir agora, que é que non poderedes modificar o voso expediente electrónico sen antes ter aberto unha instancia de participación no concurso xeral de traslados. Pois, mirad, é unha cousa moi simple, pero prométovos que todos os anos xa veredes mañá, seguro que me vou acordar do que estou dicindo agora, porque mañá seguro que nos chama alguén ao sindicato preguntándonos, mira, que ademais moitas veces preguntan, mira, que eu no teu vídeo ou din, mira, eu vin un vídeo aquí da CIGA que aparece en datos persoais as miñas instancias e a min non me aparece as miñas instancias. A resposta é moi sinxela. Non che vai aparecer ata que non abras unha... que pasou? Pasou algo, Vero Túnez? Desconecteime, sigo en liña, xa non sei, como preguntou eu... cortou, bueno, se che cortou a ti, fuches ti, eu creo que non se me cortou desta volta nada. Vale, entón a resposta ou a solución é moi sinxela. Simplemente tedes que abrir primeiro unha instancia de participación no concurso xeral de traslados. Unha vez que abrades esa instancia de participación no concurso xeral de traslados, xa vos vai aparecer a sección das miñas instancias en datos persoais. Vale. Esperad un momento.
Vale, xa está. Vale, seguimos. Ben, imos entón pulsar en participación para comezar. Aquí agora debemos seleccionar simplemente o concurso aberto no que imos participar. Neste caso, vou escoller o concurso de secundaria, aínda que, como vedes, tamén poderemos consultar concursos de anos anteriores. Ben, nesta nova pestana que se nos abriu, o que debemos seleccionar é o noso corpo de participación. Aquí, debaixo, aparecen tres opcións á hora de crear a nosa instancia: unha baleira, unha copia da última instancia validada. Relacionado con isto, lembrade que se presentades varias instancias, a última instancia que presentedes na sede electrónica vai ser a que vos teñan en conta. Unha cousa da que me acabo de lembrar é que creo que non digo no tutorial. Foisemo santo ceo. Bueno, vaiseme vir agora seguramente, pero foisemo agora mesmo santo ceo. E por último, unha copia da instancia presentada no concurso anterior. Como a maioría das persoas... Xa me volveu. A instancia de datos persoais, hai xente que pensa que por cada mérito que alega ten que crear unha instancia. É dicir, hai persoas que creades unha instancia para meter un título de escola de idiomas en datos persoais. Pechades esa instancia, presentádela na sede. Despois queredes meter un grau que fixestes a maiores, abrides outra instancia, presentádela na sede, pechádela. Se facedes iso, o que vos vai pasar é que só vos van ter en conta a última instancia que presentedes. Entón, cando actualicedes o expediente, o que tedes que facer é, nunha única instancia, meter todos os méritos xuntos, vale? Non me lembro se creo que o aclarei este ano no tutorial, porque me daba a sensación de que, como eu só meto unha cousa, daba a entender igual que para cada cousa hai que facer unha instancia. Entón non é así. Este ano aclarei no tutorial ao final, xo veredes. Ides escoller crear unha instancia baleira, eu non vou ser menos. E ben, aquí temos xa a nosa instancia de participación que deberemos ir cubrindo. Os datos estes son falsos, explicando en que consiste cada unha das seccións deste menú que temos na parte superior. En primeiro lugar, atoparedes os vosos datos persoais, que xa aparecerán cubertos cos datos dos que dispón a Consellaría, e que son os vosos datos de identificación, de notificación, os laborais, os de destino, a modalidade de participación e a especialidade de oposición no caso de que participedes para obter o voso primeiro destino definitivo. Se vedes algún erro nos anteriores datos, podedes corrixilos entrando na web de datos persoais ou póndovos en contacto co servizo de persoal. Mirade, a min, pola miña casuística persoal, a min non me aparece coberta esta sección de modalidade de participación, vale? O lóxico é que a vos apareza coberto automáticamente é que non teñades que seleccionar nada e que non vos deixe cambiar absolutamente nada aquí, vale? Pero hai anos que sí que deixa cambiar. Entón, se vos deixa, non toquedes nada nesta sección, vale? Porque cambiar aquí vai vos dar despois erros que vai ser difícil que vos deades conta que o erro está en cambiar isto. Vale? Entón, se a vos aparece automáticamente algo aquí, non toquedes nada. É dicir, se ti estás en prácticas, vai che aparecer en prácticas, non toques, non cambies nada, sea que che deixa, vale? Xa digo, son erros que ocorreron un ano e daban moito que solucionar porque, claro, a xente só dicía que me dá un erro ao final e non sei onde está. Eu, claro, hostia, pois para saber onde está, entón hasta que entraba na instancia e vía a instancia, pois non dabas co erro, vale? Entón xa digo, aínda que vos deixe modificar, vos non toquedes nada aquí. A segunda sección do menú superior, polo que aquí debaixo imos primeiro pulsar en guardar e continuar. Esta segunda sección é a de prazas de participación, e aquí é onde debedes seleccionar os tipos de praza polas que participedes. Agora de novo pulsades en guardar e continuar para seguir avanzando á seguinte sección do menú superior, que é a de dereito preferente. Tanto esta sección como a seguinte, a de dereito preferente á localidade, a maioría de vós non ides ter que cubrila, xa que non ides ter estes dereitos preferentes. Este apartado de concorrencia tampouco vai ter que cubrir. O tema dos dereitos preferentes é normalmente para persoal suprimido, desprazado. Entón, se estades nunha desas situacións, é mellor que vaedes ao voso sindicato, porque, bueno, non é que se complique moito a participación, pero sí que hai algún caso no que é mellor que se vos explique en persoa o tema este de suprimidos ou desprazados, vale? A maioría dos que estades vendo este vídeo. A concorrencia só se cubre cando se participa de xeito voluntario e se participa conxuntamente con outros profesores a unhas determinadas prazas. Non era da habitual tampouco. De novo, pulsamos en guardar e continuar e chegamos a unha sección moi importante, como é a de participación forzosa, que vai ter que cubrir todo o profesorado que participa obrigatoriamente no CXT, é dicir, funcionarios en prácticas, funcionarios en expectativa, etc. Esta participación forzosa fai referencia a que se non obtedes destino en ningún dos centros que pedides na seguinte sección do menú superior, que é a de peticións, darán vos destino forzosamente, se houbese, lóxicamente, vacante.
en calquera centro da comunidade autónoma e é por iso que aquí, en subdireccións, deberedes ordear as provincias en función das vosas preferencias. Nesta mesma sección, na parte superior, aparece algo tamén moi importante para os que participades forzosamente Bueno, de renuncio ao baremo xa expliquei. que é a posibilidade de renunciar ao baremo. Se marcades esta opción, estaredes renunciando a toda a vosa Oídesme ben puntuación cando falo por excepto encima a de mí relacionada mesmo. coa vosa antigüidade. En tipos de prazas debedes cubrir por orde de preferencia as especialidades. Se só tedes unha, pois seleccionádela e pulsades en aplicar. Se tedes máis, pois ides engadindo as restantes. O vernáculo, que pode ser galego ou sen requisito lingüístico, será galego para as especialidades de educación infantil, primaria, ciencias sociais, xeografía e historia do corpo de mestres, nas de xeografía e historia, bioloxía e xeoloxía e en todas as especialidades do corpo de profesores de ensino secundario referentes á formación profesional específica e en todas as especialidades do corpo de profesores técnicos de formación profesional e en todas as especialidades do corpo de catedráticos de música e artes escénicas. E será sen requisito lingüístico nas restantes especialidades. E por último, en bilingüismos, se fose o caso e estades habilitados, moito ollo aquí, xa que as vacantes bilingües non se axudican de oficio, así que se estades habilitadas para poder pedir prazas bilingües e aquí así o indicades, é posible que vos dean unha praza bilingüe saltando incluso a persoas que teñades diante e que non estean habilitadas para impartila. Así que, se queredes facer peticións a prazas bilingües, sempre é máis recomendable facelo na pestana de peticións. Este é un consello que penso que tamén é moi importante, xa insistín ao principio do directo, pero insisto outra vez, é dicir, se sodes funcionarios en expectativa de destino, se sodes funcionarios en prácticas, que tedes que obrigatoriamente cubrir esta sección de participación forzosa, aquí en bilingüismos, a ver, non vou dicir que non os marcades, porque tampouco sei o que queredes facer, non? Pero o que tedes que saber é que se os marcades aquí, estades pedindo o bilingüismo para toda Galicia. E como as prazas bilingües non se dan de oficio, vale? É dicir, se non as pides especificamente, non chas van dar, non che dá unha praza de oficio, unha praza bilingüe de oficio, vale? Entón, se o marcas aquí, estás pedindo todo Galicia de oficio, entón poden saltar a tropecentas persoas e caerche a ti unha praza con bilingüismo en cos pedriños de arriba ou cos pedriños de abaixo, vale? Entón tede cuidado con iso. O recomendable neste caso é facer en peticións, na seguinte pestana que ides ver, en peticións pois facer as peticións bilingües, vale? Aí sí. Aquí, mellor non. En resumo, se vos axudican forzosamente, faríano tendo en conta a orde das provincias, a orde dos tipos de praza, a orde dos vernáculos e os bilingüismos que indicastes neste apartado e tendo en conta tamén se renunciastes ou non ao baremo. Nesta sección, unha vez coberto todo, é moi importante, unha vez máis, non olvidarse de pulsar en gardar e continuar. E chegamos xa a outra das seccións importantes da instancia do C. Bueno, aquí lembrade, xo ensinei ao principio, pero lembrade que se queredes axuda para facer as vosas peticións, tedes en profesoradogalicia.com a aplicación Cole Maps, por certo, fixaronme hoxe unha chega que me pareceu interesante, dunha persoa que se non entendín ben non era nin profesora, penso, bueno, non entendí moi ben o que me poñía, pero sí que me poñía que en vez de usar Cole Maps, en vez de usar a palabra colexio, que empregara escola. Pareceme moi boa idea. Problema, que Cola Maps soa un pouco raro. Entón, como lle chamei xa Cole Maps desde un principio e a xente xa acostumei a dicir Cole Maps, pois vaille quedar Cole Maps, vale? Pero xa digo, agradezo a chega, pero non lle vou cambiar o nome. XT, que é a de peticións. Aquí, o primeiro que vos vou indicar é que aquí na parte superior é onde teredes acceso a todos os códigos para facer as vosas peticións. Imos entón ver como se fan as peticións. Mirade, outra cousa, se descargades estes códigos que aparecen aquí en Centros Galicia, Localidades Galicia, se os descargades no vosso ordenador e vos pasa, por exemplo, como a min, que os abrides, podevos dar un erro e que non vos abra nada, vale? A día de hoxe, con Cola ou Cole Maps na miña página web non tedes problema porque xa tedes os códigos de localidade, os códigos de centro, pero se ainda alguén así prefire copialos dos Exceles estes que hai aquí, se os abrides con LibreOffice directamente vai vos abrir o Excel ben.
vale? Porque hai veces que o abres directamente e non vai ben, pero se o abres con LibreOffice, descargadelo, abrídelo e xa vos vai ir ben, porque hai veces que dá Temos erro. copiado un código, pegámolo aquí. Non é que dé erro, non deixa abrir. Especialidade, o ente do vernáculo, que é Galicia, o Isto xa vernáculo explicamos que pode tamén. ser galego ou sen requisito lingüístico. A continuación, debedes seleccionar se queredes optar a prazas bilingües e en que lingua, e por último se desexades concursar ou non a prazas itinerantes. Neste punto, lembrade que se fai unha petición itinerante ou con bilingüismo, debedes facer a mesma petición pura se desexades que vos axudiquen tamén sen a itinerancia ou sen o bilingüismo. E para rematar a nosa petición, só debemos seleccionar onde queremos engadila e pulsar en aplicar. Listo, como vedes, xa se engadiu a nosa petición. Se queredes eliminar Isto ou mover a petición, pois que participades por primeira vez no CXT, este sistema de peticións é moito máis claro que no CADP. No CADP ata que gardabas, non che deixaba ver o centro que pedías, aquí nada máis das a aplicar e xa che deixa ver o centro, que a verdade é bastante máis cómodo. de posto, poderedes facelo mediante as opcións que aparecen debaixo das peticións. Unha vez que rematedes de facer todas as vosas peticións, pulsades aquí onde di gardar e continuar. E lembrade tamén gardar e revisar de vez en cando para non perder todo o traballo. Agora acabo de atopar, sen querer, un erro no meu tutorial porque me sae o logo da ciga que non debería sair no meu tutorial e sae aí pulsades aquí onde di gardar e continuar. Cousas do directo. E lembrade tamén gardar e revisar de vez en cando para non perder todo o traballo. Agora, nesta pestana de validación, é onde podemos xa validar e enviar a instancia á sede electrónica. A ver, eu aquí non valido, pero quen queira e teña claro xa a súa participación e peticións, etc., pode validar perfectamente aquí. Eu simplemente doulle a cancelar para explicar, bueno, que xa digo despois, que é que se queres corrixir despois algún erro nalgúna petición ou nalgo que puxeras en datos persoais ou en prazas de participación, non che vai quedar outra que abrir unha nova instancia, vale? Porque se a validas xa non podes despois modificala, vale? Bueno, xo explico agora. Mais antes, vou pulsar en cancelar para explicarvos varias cousas, xa que se valido e despois vexo que cubrín algo mal, pois non podería modificar nada e estaría obrigado a presentar unha nova instancia. Lembrade de novo que a última que presentedes na sede é a que vos van ter en conta. Pois ben, como dicía, pulsamos en cancelar. Se agora imos a participación, vedes que aparecen as instancias que temos feitas. Esta, que ten estado pendente, é a que estamos cubrindo agora mesmo, e como vedes permítenos modificarla por se queremos modificar algo. Así que entramos de novo nela para ver a última sección do menú superior, que é a do baremo. O baremo é a puntuación que se obtén en cada un dos apartados que recolle a convocatoria. Se pulsades nestas interrogacións, teredes información de cada apartado, e se pulsades en detalle, veredes os méritos que vos puntúan. Ben, agora que estamos falando do baremo, imos imaginar dúas cousas. A primeira, que temos un mérito, por exemplo, un título de C1 de Escola de Idiomas. Isto xa vos falei tamén algo no directo, isto fai referencia àquilo que vos dicía de que hai tres procesos ao mesmo tempo no CXT, que son a participación, a introducción de novos méritos e a alegación ao baremo que se fai despois na adxudicación provisional. Que queremos engadir ao noso expediente, porque nel non nos consta. E a segunda cousa que nos imos imaginar é que temos un curso xa no noso expediente persoal, pero non nos aparece no baremo do CXT ou aparece, pero está mal baremado. Imos entón solucionar ese problema que temos co título de C1 e imos engadilo ao noso expediente para que nos lo baremen no concurso xeral de traslados. Pois ben, para comprobar se temos un mérito no noso expediente académico debemos acceder a datos persoais. Aquí, no menú da esquerda, temos un acceso directo, así que pulsamos nel. Agora pulsamos no botón verde para acceder e debemos comprobar en expediente electrónico se consta ou non o noso título de C1. No meu caso xa comprobei que non aparece, así que teño que engadilo para que me puntúe no concurso xeral de traslados. Así que imos engadir entón un mérito. Pulsamos agora nas miñas instancias. Insisto en que para que che apareza esta opción das miñas instancias debes ter previamente aberta unha instancia de participación no concurso xeral de traslados. Escollemos o tipo de instancia e creamos unha nova instancia. Agora que xa temos a instancia creada, á dereita temos a opción de xestionala, así que imos aló. Vemos que consta de varios apartados. O primeiro cos nosos datos persoais. O segundo cos datos de notificación, que debemos deixar tal cal está. En resumo de alegacións é onde debemos incluir todos os méritos que non aparezan no noso expediente electrónico. E debemos facelo nos apartados que corresponda dos que vedes en función do mérito que...
Mirade, aquí é unha dúbida moi habitual non saber onde teño que meter cada cousa, vale? Non vos vou dicir agora onde se mete algunha cousa porque, bueno, véñenseme varias á cabeza, pero seguro que me deixo no tinteiro outras. Entón, o que si vos vou dicir é que a maioría de cousas que queredes meter, métense entre formación recibida, formación impartida e titulacións. Case todo o que ides querer, ou case todo o que preguntades onde se mete, está nun destes tres apartados que se vos fixades, además están seguidos, formación recibida, impartida e titulacións. Vale, case todo está aí o que ides ter que meter, vale? Desexedes achegar. Neste caso, como queremos engadir unha titulación de Escola Oficial de Idiomas, pulsamos onde di titulacións e despois en facer alegacións. Agora, en nova alegación. Aquí no tutorial falo adrede do de Escola de Idiomas porque hai moita xente que leva a confusión isto de linguas. En linguas, aquí onde se meten os Cambridge, Trinity e todo eso, métense aquí, vale? Pero é en titulacións onde metes Escola de Idiomas, vale? Por iso no tutorial falo dos títulos de Escola de Idiomas porque hai moita xente que os intenta meter en linguas. Despois en facer alegacións. Agora en nova alegación. Agora cubrimos os datos que nos piden e unha vez que rematemos, na parte inferior debemos achegar o certificado que debedes ter no vosso ordenador. Así que buscádelo e engadídelo como acabo de facer eu. A continuación, engadides unha descripción e marcades esta opción se o título ten CSV. Por último, pulsades en achegar. Xa non lo engadiu, así que por último, pulsamos en crear. Listo. Como vedes, xa aparece na nosa listaxe de titulacións. Ben, agora pulsamos en volver para retroceder a onde comezamos a alegar o noso C1. Na opción de documentación que se presenta, marcamos un tic onde proceda segundo o mérito alegado. No meu caso, debo buscar titulacións e pulsar aquí. Gardamos a documentación indicada. Seguimos avanzando a comprobación de datos, onde non debemos tocar nada para que nos consulten todo automáticamente. Agora, gardamos de novo a comprobación de datos. Agora, en finalizar instancia, pulsamos en pechala, aceptamos este aviso que aparece na parte superior e listo. Só nos queda presentar a nosa instancia na sede. Pulsamos en presentación en sede, enviamos a instancia que acabamos de pechar para a sede e agora pulsamos en ir á sede electrónica. Vale, aínda que despois vai aparecer escrito en pantalla no tutorial, é importante que teñades en conta, vale? O que dicía xa, o que xa dixen durante o directo, que é que se ides meter máis dun mérito, eu fixadevos que aquí só meto un título de Escola de Idiomas e xa presento a instancia. Pero vos, se queredes presentar máis méritos, non tedes que presentar unha instancia por cada mérito, non. Metedes todos os méritos na mesma instancia. Xa digo, eu aquí só meto un porque só estaba alegando un título de Escola de Idiomas. Pero se tuvera que alegar un título de Escola de Idiomas, un de Cambridge, un ciclo de FP, un mestrado, iría todo na mesma instancia e é unha única instancia a que presento, vale? Agora, aquí debaixo pulsades en continuar e nesta última ventá, de novo na parte inferior, pulsades en asinar e enviar e chegaravos unha mensaxe ao móvil que debedes introducir aquí e despois pulsar... Isto é o que dicía antes, isto vai vos aparecer se entrades con chave 365, se o faz con certificado digital, pois isto xa non xa aparece, vale? En continuar para dar por finalizada a alegación do mérito. Supoño. Isto que acabades de ver serve para calquera mérito que queirades engadir ao voso expediente electrónico. Só debedes ter en conta que debedes cargalo no apartado que corresponda dos que acabades de ver. E ademais tamén vale para modificar datos que xa consten no voso expediente. Bueno, isto é para que me sigades en YouTube. Permíteme facer unha pequena... Así que... Como estamos en Twitch, saltámoslo. Imos solucionar a segunda cuestión, que era que temos formación que aparece no noso expediente, pero que ou non aparece no... Isto que explico agora é o terceiro proceso dos que xa vos falei, é dicir, a alegación ao baremo que se fai no prazo de 10 días hábiles desde que se publica a adxudicación provisional. Ou non labrema mal. Neste caso, deberemos presentar unha alegación no prazo de reclamacións e renuncias, que será de 10 días hábiles desde o seguinte á publicación da adxudicación provisional do Concurso Xeral de Traslados. Para isto deberemos identificarnos na web do Concurso Xeral de Traslados, ir a participación
e pulsar na ligazón Alegar baremo e despois enviala á sede electrónica ou ben directamente na propia sede electrónica. Para isto deberemos localizar no apartado de últimos expedientes e presentacións a solicitud. Lembrade que, aínda que eu estou explicando isto agora, isto faise no prazo de reclamacións e renuncias 10 días hábiles desde que se publique aló por febreiro ou marzo a adxudicación provisional do CXT. De participación no CXT. Premer no botón Acción e a continuación seleccionar Alegacións. Lembra que calquera das dúas opcións anteriores para presentar a alegación só estarán operativas durante o prazo de reclamacións e renuncias. E agora o que nos queda é presentar a instancia. Para iso, pulsamos aquí onde di participación, pulsamos en modificar instancia e deberemos facer o paso que temos pendente que é validar a instancia. E non vos olvidades disto porque eu faigo ao final, pero hai que é o máis importante, validar a instancia e presentala na sede electrónica, vale? Validámola. Agora pulsamos na parte inferior para enviar a instancia do CXT á sede electrónica. E como vedes, ábrese unha nova páxina con información co envío da instancia á sede. Agora só temos que pulsar aquí na parte inferior onde di ir á sede electrónica da Xunta. Agora pulsamos aquí na parte inferior en continuar. Aquí podedes revisar a instancia pulsando en ver e unha vez revisada, pulsades en asinar e enviar. Chegaravos un código ao voso teléfono móvil que deberedes introducir neste recadro. E por último, pulsar aquí onde di continuar. E con isto xa estaría presentada a vosa instancia de participación no concurso xeral de traslados. Vale, en principio con isto eu xa teño todo explicado o que vos quería explicar sobre o CXT deste ano 2025. Así que agora, se vos parece, vou ir lendo as preguntas que vexo que estades facendo aí no chat e vou respondendo o que saiba. E o que non saiba, pois, que se vai facer? Teño praza definitiva, vou participar para intentar ir a unha zona concreta. Entendo que esta participación forzosa debo deixala en branco. Sí, se tes xa destino definitivo, quen teña xa destino definitivo, non é necesario que cubra, de feito supoño que dará un erro, se cubrides o apartado de participación forzosa, vale? Iso é para funcionarios en prácticas, expectativa de destino, etc. Os cursos de especialización de FP contan, e se é así, en que epígrafe? Non teño constancia de que conten os cursos de especialización, non sei se te refires a impartilos ou recibilos, pero ainda que eu non teño constancia, podes metelos igual, ben sexa información recibida ou impartida, e que sexa a consellería quen che diga se puntúan ou non, vale? Eu este ano non podo participar no CXT porque estou no primeiro ano de destino definitivo. Por certo, dicía antes, cando falamos das comisións, que para pedir unha comisión hai que participar no CXT e non se pode renunciar. Non dixen que se estás no teu primeiro ano de destino definitivo e non podes participar no CXT, iso non implica que non vais poder pedir despois unha comisión. Si que podes, o que pasa que como non podes participar no CXT, non tes ese requisito para pedir a comisión, vale? Entón, alguén que estea no seu ano primeiro de destino definitivo pode perfectamente pedir unha comisión, aínda que non pode participar no CXT. Good night. Un certificado relacionado coa participación nun curso derá en que apartado se engadiría? Se é un curso de formación que recibiches, en formación recibida, non ten máis complicación. Hola, moitas gracias polo editorial. Sabes algo sobre as sentenzas do TSE que din que o primeiro destino do funcionario da Xunta debe ser definitivo non profesional? Iso non ten absolutamente nada que ver con educación. En educación temos uns procedementos de provisión de postos que son o concurso de adxudicación de destinos profesionais, o concurso de traslados, e non ten nada que ver iso que xa me preguntou non sei canta xente con ensino, vale? Por que me aparece como non baremado no apartado do baremo dous cursos que teño legados desde que opositei? A ver, pois eu non o sei, tería que ver eses cursos, tería que ver os certificados que alegaches. Igualmente teño un curso de desigual e outro de evaluación de diagnóstico que tamén me salen non baremados. Pero, a ver, único, onde che di eso de non baremados? Velo no baremo que che aparece un N ou velo en datos persoais que non aparece nada e aparece en branco, porque son cousas distintas. Se estás vendo o N de non baremado, vale, o N, vale, pois se ves o N de non baremado, eu sen ver o curso non che podo dicir moito máis. Entón, nese caso, que che recomendo que te vayas ao teu sindicato
ou se non estás afiliado a ningún, vaite a un sindicato, leva os cursos a que chos miren, vale. Sin ver os cursos eu non che podo dicir moito máis. Podo dicirche que ás veces é porque está mal introducido, se faltan as horas por meter, outras veces é porque non bareman porque non están homologados ou polo que sexa, pero claro, tería que velo. Teño un par de preguntas. Non me baremaron a titular do curso pasado, tampouco aparece no meu expediente. Que documentación teño que aportar? Normalmente, nese caso, o que se fai é pedir un certificado de que fuches titora no centro e subilo. Algúns cursos aparecen con N en avaliación de diagnóstico e disgal. A ver, no, espera un momento, por si isto é relacionado co anterior. O de avaliación de diagnóstico e disgal, contratos programa, plan proxecta, todo eso, o lóxico é que en formación che aparezan con un N, pero é que despois se te vas ao 6.2, o apartado 6.2, que é o de innovación, aí vas ver que os tes puntuados aí. Entón, Marta, e por se acaso era o mesmo caso de non me acordo quen, de Javigo Basket, aí venga el básquet, guai. Vos ide mirar primeiro o 6.2, non sexa que vos estades referindo a iso, vale, que os tedes co N en formación recibida ou en impartida, pero que o tedes baremado no 6.2. Entón, mirad o 6.2, Marta e Javigo Basket, e decidesme se estaba no 6.2, porque eu penso que vai ser iso. Mirad a ver. Pese a aclaración de directo, gustaríame preguntar que debo marcar no vernáculo sendo especial de Economía. Economía é unha especialidade específica de FP. Iso saberá lo ti que este Economía, non me lembro agora se penso que sí, porque ou dase en bacharelato, eso non me acordo agora. Se é específica de FP sería galego, e se non son requisito lingüístico. Se impartes un curso de AFD, conta como curso impartido? Os cursos AFD son estes de FP do paro. Eu penso que non, porque xa xo están puntuando como docencia, docencia que das a maiores, entendo que non che puntúa, pero xa digo, se tes dúbidas, méteo, e que sea a consellería quen che diga ou non. Vale, eu respondo en función da miña experiencia e ás veces do que a min me parece que vai pasar, pero non son unha verdade absoluta. Vale, entón some de outros anos tamén que iso non puntúa, pero xa digo, alega o que non perdes nada. Cantas peticións recomendas ordenar a especialidade de galego? Todas as que poidas. Visitas e hijas, todo o que poidas, todo o que che deixa a aplicación. Os méritos que se levan agora cando sabemos se os bareman. Bueno, hoxe falei cunha persoa que pensaba que nada máis meter o mérito que xa che parecía puntuado ao momento. Non. Entón, cando sabemos se os bareman? Pois na provisional mira se os estás puntuados, e se non na provisional vas ter que reclamar outra vez. Pechamos a instancia sin saber que nos utilizan os méritos. Sí, claro, é que vas pechar a instancia e iso ten que ir a un funcionario, o funcionario revisará o que ti lle mandaches e xa se verá despois se aparece ou non. Eu antes dedicábame a restauración de bens culturais, a ver como se pode demostrar. Pois non che sei dicir, pero supoño que con certificado do centro onde fuches restauradora de bens culturais, entendo, vamos. Se este é o meu segundo ano con destino definitivo a máis de 60 km e podo pedir concilia, interésame pedir previno? Non? Recomendasme 20 km, 30 km? Ai, Dios. Non entendo o que me estás preguntando, Vicente. Primeiro, porque non sei o que te refires con previno, non? Recoméndasme 20 km, 30 km, non entendo a pregunta. A ver, ti no CXT podes pedir o que ti queiras, non sei por que me dis o de recomendo 20 ou 30, non o entendo. O N, estou afiliado, si, grazas. Bueno, dixenche unha posible solución, non sei, despois xa me leerei máis abaixo a ver se era esa. Nalgúna especialidade de FP só deixa poñer vernáculo un galego. Se non o pos, dá erro. Vernáculo erróneo para especialidade. É que especialidades de FP xo o dixen no directo, o galego, o vernáculo.
Se participo de forma voluntaria e non me convence o que me dean, podo renunciar ante a provisional e definitiva? Hai ves, non falei diso, creo. As persoas que participades voluntariamente desde o voso destino definitivo podedes renunciar sen problema ningún entre a provisional e a definitiva. Saltei a túa pregunta, falando das comisións. Aquí vai de novo. Eu este ano podo participar no CXT por... Hostia, pensei que ler isto. Eu este ano non podo participar no CXT porque estou no primeiro ano destino definitivo. En xuño... claro, sí, xa me lembro o problema. En xuño saquei o B2 de inglés NEOI. Podo legar méritos agora? A ver, primeiro, para poder legar méritos tens que abrir unha instancia no CXT, senón xa non che vai deixar. Entón, non sei se no teu caso che vai deixar abrir instancia. Polo que escoitei por aí, penso que igual che deixa. Se che van ter en conta a actualización que vas facer de méritos, pois non o sei, porque en teoría quen pode actualizar méritos é o persoal participante no CXT. Ti non vas participar. Entón, se non che urxe pa outra cousa, actualizar o B2, eu esperaría a poder participar no CXT. Non 590.061, eso non sei o que significa. No 6.2 teño o de desgal, pero non o de avaliación de diagnóstico. A ver, o de avaliación de diagnóstico eu canseime o ano pasado de dicir que eu cría que o da avaliación de diagnóstico simplemente vos deron un certificado de equivalencia de horas de formación e iso non puntúa no CXT. Entón, despois atopeime con xente que me dicía que a colegas meus puntuaron e entón por que non puntúan a min? Bueno, eu non sei se lle puntuaron a colegas teus, pero eu entendo que se son simples llanamente recoñecementos de formación, iso non puntúa no CXT. É o único que che podo dicir. Dixe no ano pasado porque a xente estaba seguido con iso de que puntuaba iso, que puntuaba. Eu non tiña nada claro que fose puntuar e penso que non puntuou, entón non sei se está no cambio algo. Non sei. Claro, outra vez a Marta. Horas de disgal, contrato tal, aparece no, pero de avaliación de diagnóstico non. Insisto no mesmo. É que eu penso que iso é un recoñecemento de horas de formación. E iso non puntúa no CXT. É un recoñecemento de horas que che dan que che vai valer para sesenios, pero non sei quen vos dixo que puntuaba no CXT ou se alguén lle puntuou porque que o diga tanta xente é que xa me extraña, pero non sei. Eu nunca tuve en claro que fose puntuar iso da avaliación de diagnóstico no CXT. Se ao final puntúa, mellor para todos, pero... Teño un curso de 120 horas realizado en 2020 que no seu día me deron as 120 horas e agora non me bareman por non cumplir o criterio das 10 horas semanais dende que ano aplica a restricción desde 2013. Explicaxete perfectamente, desde 2013. Miramos ao mesmo tempo. Preto pola concilia. E a xente que participamos voluntariamente desde o noso destino definitivo podemos renunciar cando xa a resolución definitiva? Non. A definitiva, non. Pode renunciar entre a provisional e a definitiva. Galego sería sen requisitos lingüísticos, sí. Se este é o meu segundo ano con destino definitivo, podo pedir concilio. Interésame pedir só para toda a casa, non? A ver, agora que está algo mellor escrito. A ver, Vicente, se este é o meu segundo ano con destino definitivo máis e podo pedir concilio, interésame pedir só para toda a casa. A ver, eu no teu caso... tes destino definitivo a máis de 60 km. Pois eu probablemente, no teu caso, pensaría o que quero pedir na comisión e despois, eso mesmo, teño que pedirlo no CXT, porque senón non pode pedir na comisión. Entón, non sei a que distancia estás, pois a máis de 60, pero sí, eu igual facía iso que dis. Pedir na comisión radio de 20-30 km e no CXT o mesmo. Seguramente faría iso. Incluso, como de 20 a 30 non hai moito, se queres pedir só determinados centros do radio de 20 porque non che interesan todos, poderías facelo. Pedir só determinados centros do radio de 20, 1, 2, 3, 4, 5, os que queiras, ou haxa, e despois no CXT pedir os máis... No CXT tens que pedir o que vais pedir na comisión, eso teno claro. Ou mellor dito, na comisión, todo o que pidas na comisión ten que estar pedido no CXT. No CXT, se queres, podes facer máis peticións, pois se te interesara, e depois na comisión podes reducir un pouco. Eu seguramente faría así. Si que me deixa que a estancia do CXT, podo ver o baremo, pero non me deixa validar a estancia, lógico, interesa o B2 para pedir bilingüe nas comisións. Bueno, pero a ver, pois intenta facelo agora, para que che conte para iso,
E senón despois, cando vais pedir a comisión, envías un correo persoal co B2 e dixlle, mira, eu quero pedir prazas bilingües no CADP por comisión. Aí deberían habilitar tamén. Un curso recibido de 250 horas da Universidade Aberta de Cataluña firmado polo vicerreitor con data pero sen indicar data X ata aí, valería. Eu entendo que vas ter un problema se non indica as datas, sobre todo se é posterior ao 2013, porque a partir do 2013 entendo que vai ser un curso en liña, entón vas ter o límite das 10 horas semanais. Se non saben o que durou, non che poden calcular o que che teñen que dar. Eu vexo un problema eso de data. De feito, ti cando alegas un curso, creo que é obrigatorio data de inicio e data de fin, Es que lo de a evaluación de diagnóstico sale con unha N. Sí, a ver, pero é que todo o que apareza no expliquei no hoxe na asamblea presencial, que ti teñas algo no teu expediente electrónico non quere dicir que vai puntuar no CXT, entón pode efectivamente non puntuar. Eu que vos digo iso do recoñecemento de horas, porque os recoñecementos de horas non puntúan. É dicir, ti, por exemplo, cando fas un título de escola de idiomas, ti tes un recoñecemento de 100 horas, para que esas 100 horas non che puntúan no CXT. O que che puntúa é o título da escola de idiomas, porque hai un apartado de títulos de escola de idiomas, pero o recoñecemento que che dan a maiores de 100 horas, eso non che puntúa. Igual co recoñecemento que che dan por titorizar funcionariado en prácticas do mestrado, por exemplo. Danche un certificado de equivalencia de horas de formación, pero eso non che puntúa en horas de formación no CXT. Entón eu entendo que o rollo da avaliación de diagnóstico vai por aí. Despois, se coñecedes a alguén realmente coa avaliación de diagnóstico puntuada, entón habría que reclamar. Eu non coñezo a ninguén, coñezo a moita xente que di que non lle aparece. Pero claro, é que a min, visto que vos decides que son horas de formación que vos recoñeceron, eu non teño tan claro que iso vai a puntuar, pero... Curso 2007. Pois alegao, non che podo dicir outra cousa. O ser anterior ao 2013, que non había o límite este das horas, alegao é que seña a consellería. E en data de inicio e de fin, inventa algo. Algunha cousa máis ou deixadesme marchar descansar, que estou un pouco cansado hoxe. Ou senón, se vos parece, podo volver cando vai avanzado máis o prazo, podo volver facer un directo especial de dúbidas do CXT, podo pensalo. Por que non recomendo renunciar ao baremo? Bueno, xa o expliquei durante o directo. Hai factores que ti non vas controlar que poden que renunciar ao baremo penses que che sae ben, como por exemplo, imagínate, hostia, que guai, renunciei ao baremo, o ano que ven vou ser dos primeiros en escoller, vale? Pero que resulta que igual o ano que ven as prazas que hai son peores que as que che darían o ano anterior se participases con puntuación e che deran destino. É un exemplo, vale? Outro, que renuncies ao baremo, que saian máis prazas das que contabas e che dean igual, con menos puntuación da que che darían se non tiveses renunciado. E lóxicamente van che dar un sitio peor. Entón un curso despois de 2013 en liña 110 horas non puntúa tampouco. Depende do que durara. Hai un límite de 10 horas á semana. Calcula, se ten 110 horas, tuvo que durar X semanas. Pode pasar que non... Entran neste CXT cursos de competencia digital que rematan esta semana para obter o B2 de CDD. Depende da data de certificación deses cursos. E Tamara Méndez López, igual te refires aos cursos nosos da CIGA. Entón, Tamara, chama a CIGA Santiago e que te pasen con formación e pregunta que data de certificación van ter. Eu entendo que pode que estea xa todo pensado para que puntúen, vale? Pero que che digan as compañeiras mellor de formación da CIGA de Santiago, que son as que levan ali o tema de formación. Pode pasar que non me dian nada na provisional cando pediría denunciar, e logo na definitiva sí, claro. Pode pasar. É que non aparece esa información no título. Xa me perdí en Javier de que me estabas falando ti.
Pero Pablo, igual estou feito un lío. Se no CXT pido máis lonxe e me conceden unha nova praza a menos de 60, claro, despois xa non podes pedir a concilia. Pero se pides algo voluntariamente no CXT a menos de 60, aínda que sexa a 40, entendo que che vale. Por eso che dicía que igual eu pedía só no radio de 20 se realmente non estás tan lonxe, porque claro, non me puxaste tampouco a que distancia estabas. Pero tens que ter en conta iso, que se estás a menos de 60, seguramente non podes pedir xa a comisión. Pero que tens que valorar se che interesa estar a 40 ou a 40 non che interesa e che interesa só estar a 20. Entón, se che interesa estar a 20, pois faz peticións a só os centros de 20 km. Non sei se me estou liando. En liña poden coincidir dous á vez? Non, a non ser que un sexa de competencia digital docente. Pódense solapar algunhas datas de inicio e fin? Non. A non ser que sexan de competencia digital docente. Non aparece a información de que? Non aparecen as horas do curso? Se non aparecen as horas do curso, entón olvídate. Se non aparecen as horas de formación do curso, non che poden puntuar nada, porque non saben as horas que ten. Que non sei se me perdín xa con isto. Mecelada, o prazo para o concurso de orientación vai abrir unha vez que remate do concurso xeral de traslados a partir do 28 de novembro, polo tanto, vale. En que punto hai que alegar o grao? Entendo que en titulacións, non me acordo agora se é outro apartado, pero supoño que en titulacións. É que non teño agora diante os resumos de alegacións, pero entendo que en titulacións. 2 presenciais á vez, se o corpo che dá, Santi, se o corpo che dá para estar en 2 sitios á vez, podes facelo sin problema ningún. Os presenciais. Digo o mesmo que o CFR. Se son presenciais e o corpo che dá tes o don de estar en 2 sitios ao mesmo tempo, podes facelo sin problema, que se faz 50. Repite que queres marchar ou non marchas na vida. Bueno, non me importa. Aparecen 110 horas do 14 de agosto ao 2 de setembro. Vale, pois cantas semanas hai do 14 de agosto ao 2 de setembro? Debe haber 2. Pois entón, a 10 horas por semana non che saen 110, vanche dar, se hai 2 semanas, pois 20 horas. Estou mirando o baremo e hai un par de antigüedade e outra que pon total. A nota de oposición influe no baremo. Non, velleiro, a nota de oposición aquí non ten absolutamente nada que ver. Non che deron nada. Vale, pero aí entón será outro motivo. Tería que ver o título. Seguramente teña que ver coa homologación. Igual é dunha universidade que non ten homologados cursos para a Consellería de Educación. Non sei. Non che podo dicir máis. Algúna cousa máis? Sabes en canto está a definitiva en educación primaria? Mirade, na páxina web do sindicato onde traballo, ci-medio-ensino.gal, na sección de concurso de traslados tanto de mestres como de secundaria, hai unha ligazón a un CIGA Informa, e nese CIGA Informa, que vos mando agora mesmo no chat, aparece información pois da puntuación con que se deu a última praza no ano anterior. Non sei se iso te pode axudar. O ano pasado concursei con 0 puntos porque era funcionario en práctica, se clasificaba por nota, entón entendo que agora non ten nada que ver con iso. Non, agora é o baremo puro e duro. Cando se pode saber as vacantes? E mira que dixen Noelia que non vos tiverades en conta as vacantes absolutamente pa nada, que pidades en función dos vosos intereses, pero aínda así queredes ver as vacantes. As vacantes nin as provisionais sequera se van coñecer antes de que peche o prazo de participación no CXT. Eso xa te digo eu. Así que, para cando sexa, vai che dar igual porque xa pechou o prazo.
Entón pide mellor en función dos teus intereses, non te poñas aí a mirar as vacantes ni nada diso, vale? E eu xa me despido porque estou bastante cansado. Se vexo que tedes moitas dúbidas e me mandades moitas dúbidas sobre o CXT, veño outro día, fago un directo e falamos de máis de CXT, vale? De momento, deixo aquí, que teñades boa noite, e eu deixo vos que como me puxo alguén por aí atrás, teño que seguir coidando a miña ciática porque non era unha coña o vídeo que fixen anunciando directo de que tiña ciática, non, teño ciática de verdad e agora mesmo estou notando que me teño que levantar xa, que levo moito tempo sentado. Así que nada, vémonos no próximo directo.